Estamos diante da Casa Consistorial, en plena Terra Chá, no concello de Castro de Rei. Un concello chairego que é un dos máis enlleiros e significativos. Cos seus 177 fértiles quilómetros cadrados de extensión e os seus case 5.700 nobres habitantes, podemos cualificalo como un dos máis fermosos e ricos anacos da chaira que progresa con paso firme cara ao futuro, vivindo o presente en sosego e paz, sen deixar de beber nas fontes do seu pasado e de agarimar con gratitude as súas raíces. Como alcalde deste concello nestes intres, como herdeiro dos meus antecesores e como veciño que ama a súa terra, ofrezo con gran satisfacción e coa colaboración da Deputación Provincial de Lugo a través da Fundación TIC esta pequena pero expresiva mostra de algo do que somos e do que temos, de algo do que hoxe configura a nosa identidade. Neste percorrido guiarános o sacerdote, escritor e fillo predilecto deste noso concello, Xosé Manuel Carballo. En xeral, os fillos deste concello de Castro de Rei, e salvo pequenas excepcións, somos sosegados e acolledores como corresponde aos que fomos e seguimos sendo configurados por esta terra chá de amplos horizontes, a que o gran profesor Río Barja definiu como sen estridencias na que todo é mansedume. Pero non por ser calmosos somos apoucados. Tamén somos emprendedores e con visión e iniciativas de futuro. Confiamos no futuro porque sabemos que temos pasado e presente. Temos no pasado unha moi rica historia, representada en primeiro lugar por este monumental castro de Viladonga, co seu museo monográfico, tan ben conservados e dirixidos ambos por Felipe Arias. Este castro e museo teñen sona fora de Galicia, pero teñen unha grande repercusión tamén nesta comarca e máis concretamente neste concello de Castro do Rei. Son impulsores de actividades culturais, como este mesmo DVD sobre a malla, e fan posible que as dúas rutas, a do Azúmar e a da Escrita, estean lastradas de poemas de escritores chairegos. Tamén nos evoca a nosa historia a ponte romana de Duarría, testemunha do paso de centos de xeracións pola bella vía romana que unía o Lucus Augusti coa Mariña lucense e asturiana. E na pedra de armas do Pazo de Mondriz están ben representadas as familias con títulos de nobres da Idade Media e Moderna que tiveron casa grande nestas terras. Un deses nobres por títulos, e sobre todo pola grandeza do seu corazón, foi don Domingo López de Carvajal, marqués de la Atalaya Bermeja e vizconde de Carrión, que fundou en 1776 o Colexio de Duancos, coa súa capela e coa Casa dos Mestres. Foron fundados para mellorar a educación e a formación dos fillos de labregos. Temos memoria do que foi o noso pasado nesta fermosa vila de Castro de Rei, capitalidade do concello. Nesta vila mantívose en pé ata o 1941 a Torre da Homenaxe, da que desde o século XIV fora fortaleza e castelo de distintos donos. Esta fermosa vila, declarada no seu día conxunto histórico e paisaxe pintoresca, conserva o seu aire medieval, con moi fermosos recunchos. Sobre todo, conserva
a súa configuración castrexa. E na Lagoa de Caque, preto de Castro e Ribeiras de Lea, perviven encantadas e mesturadas con garzas reais as 10.000 virxes e cantantes para as que antano pedían esmola desde os oscos ata Tui, os lexendarios e pouco escrupulosos baluros. O mellor presente son os nosos nenos e mozos que poden dispoñer de gardería infantil, colexios de infantil e primaria en Castro de Rei e en Castro de Ribeiras de Lea, instituto de secundaria e bacharelato e de formación profesional, tamén para nenos, mozos e adultos amantes do deporte e dunha vida sá, temos abondosas instalacións deportivas, piscina, campo de fútbol, pabillóns deportivos e outras. E, para persoas maiores ou coas súas facultades diminuídas, contamos con 2 residencias xeriátricas e centro de día, ademais dun centro de danados cerebrais da Cruz Vermella e de 2 centros médicos, un en cada unha das vilas. A principal fonte de riqueza das 25 parroquias que configuran o municipio son, na actualidade, a agricultura e a gandeiría, con terras ben regadas polo pai Miño e por algúns dos seus fillos xa mocetes, como o Azúmara e o Lea. E con explotacións de gando vacún pioneiras na comunidade galega, tamén neste concello, está emprazada a granxa experimental Calloso Castro, da Deputación Provincial. É un dos mellores mercados gandeiros de Galicia. Pero ademais da gandeiría, son moitos os establecementos de servizos, farmacias, estacións de servizo, comercios e outros. E o polígono industrial de Castro de Ribeiras de Lea pode ser boa mostra de como vimos encarando desde hai tempo, con perspectiva de futuro, as novas exixencias e demandas de progreso dos cambios de época. Tamén temos e podemos presumir diso grandes artistas, como Anxo Lamas, e escritores da talla de Crecente Vega, do seu primo Vega Ceide ou Francisco de Fiantosa, de Otero Canto, e mesmo podemos presumir de académicos da Real Academia Galega como Margarita Ledo. Nun dos moi probables emprazamentos do Monte Medulio, na parroquia de Santa Locaia, temos o noso principal monumento relixioso, o Vía Crucis coroado pola estatua do Sagrado Corazón, que dende este outeiro vixía e coida con agarimo a toda a chaira. No Aeroclub de Rozas temos o que noutrora foi campo de aviación militar e que será o día de mañá, non moi lonxano, o aeroporto de Lugo e de parte de Asturias. Hoxe xa é símbolo elocuente do noso desexo de voar en liberdade para un futuro de horizontes sen fronteiras, con lixeiras salas dunha cultura en permanente renovación, sen deixar de ser fiéis a esta nosa terra negra. Dúas das asociacións culturais de ámbito municipal con máis actividade e permanencia son a Asociación Folclórico Musical Os Baluros
que xa percorreu toda Galicia, e no estranxeiro mesmo chegou a París. É a de Amigos da Feira de Castro de Rei. Esta, entre moitas outras actividades, é promotora da nosa tradicional malla. O seu actual presidente, José Luis Castro Tellado, preséntanos esta actividade. Esta malla tradicional vense celebrando desde comenzos deste século. Ofrecémola gozosos agora neste vídeo, confeccionado en parte hai algúns anos por esta asociación, pero de plena actualidade. Creemos que a malla que aquí mostramos en toda a súa riqueza é unha das máis completas de toda Galicia. Con todo canto xira ao seu redor, dela sementeira, sega, meda e mesmo comidas típicas destes labores, ten un gran interés cultural, etnográfico, histórico, asociativo, identitario e turístico. Queremos, xa que logo, que a coñezades e contar coa vosa visita e a participación en vindeiras edicións, e que xa este DVD sexa de proveito. Graciñas a todos os que o fixeron posible e grazas especialmente a todos e todas os que, con máis ou menos anos, seguen facendo posible a celebración da malla. Queremos ofrecer a recreación destes traballos cada ano e a súa grabación nun DVD, como homenaxe ás xeracións máis vellas que con tanto suor regaron os nosos campos, e tamén como lección multidisciplinaria para as xeracións máis novas. ...5 de febreiro. A terra está labrada e abonada. Hoxe con máquinas, onte con xugadas de vacas e bois. Os homes preparan a semente, ese gran que aparentemente morre na terra, pero que dará novo froito, que despois de moído, amasado e cocido, será pan nas nosas mesas. E comeza a sementeira, a nai terra como a sempre deixase traballar, onte a man co silencioso arado de pau, hoxe coa ruidosa sementadora. Hoxe, os vellos apeiros gozan do merecido descanso e teñen méritos dabondo para seren tratados cando menos como a pezas de museo polo moito que nos deron. Despois de recibir a semente, a terra, que abriu o seu útero maternal, terá que agardar pacientemente ata que chegue o tempo da... Gracias ao sol, á auga, á terra, o día e a noite, volverá a realizarse o milagre da vida. ...14 de agosto. Nunha hora, unha gran máquina, un tractor e 4 homes recolleron o trigo dunhas 3 fanegas, uns 6.000 metros cadrados, e aínda sobrou xente, porque só 2 persoas e as 2 máquinas poderían facelo cómodamente. Hoxe, as máquinas son imprescindibles, pero as persoas seguen a ser necesarias. No mesmo día, unhas 30 persoas dispóñense a segar a vella usanza aquelas mesmas 3 fanegas de terra que víramos sementar. Levoulles 5 horas. Agora,
As persoas son imprescindibles e as ferramentas só son necesarias. Afiar ben ten a súa ciencia, como nos explica Cesario. Un bon fouciño, unha boa pedra, fan un bon afiado. E un bon afiador é que non lle volvo a fío. Hai dúas técnicas de segado, o lance, máis lixeira e ata máis armoniosa. Pero para iso o froito que se sega ten que estar en moi boas condicións. Do contrario, hai que segalo deste outro xeito que se chama a man volta. Segar ben é importante, pero non é menos atar ben. Atar ben tamén ten as súas técnicas e as súas dificultades. Figenia coñéceas e sábeas explicar. Bueno, pois cando vamos a atar, collemos a manada, entonces sacamos unhas pallas e facémolo vencello. Entonces despois couceámolo. Entonces collemos, retorcémolo, asollámolo e despois collémolo mollo con soltura. O caporal é o que vai diante, tirando pola cuadrilla ou pola roga. E un bo caporal era moi rendible para quen contrataba, pero moi incómodo para principiantes ou achacosos. Hoxe, a ceifa comezou polas 10 da mañá. Noutrora, comenzaba o amencer. E para repoñer forzas e poder seguir traballando, era imprescindible comer un pique. Era o que se chamaba tomar as deces, xa que coincidía con esa hora. Despois de comer un pique, hai que volver á seitura para ir rematando a hora de xantar. A xornada foi moi dura. Dunha porque o sol apretaba con forza e doutra porque a xente xa vai indo desafeita destes trafegos. Pero todas as mágoas se esquecen a hora de xantar. É o momento de comentar os incidentes, é o momento de festexar. A comida é forte, fundamentalmente a base de carne de porco. Quizades non moi propia para un día de verán de tanto calor, pero é que segando queimanse moitas calorías. Aínda queda traballo para a cairiña da tarde, pola fresca, acabar de atar, xuntar os mollos, facer os medeiros e arrepañar as pallas para que non se perda nada. Bueno, os medeiros fanse para que acabe de amadurecer a palla e máis o trigo, e para que non se molle mentre non se carreta a meda. Pasaron 6 meses dende a sementeira. Aquela terra que viamos ben disposta para a semente queda agora sementada de novo, pero de medeiros. 800 mollos, o que se dicía 4 carros por pares. Foi un bo ano, só fai falla que o trigo estea ben granado. Quedan lonxe aqueles anos en que Rosalía denunciaba o traballo case de escravos das nosas cuadrillas que ían segar a Castela, ou aqueles anos das rogas que segaban tamén forzados moitas veces por aquí. O precioso souto do campo da feira, en pleno corazón da vila de Castro de Rei, situado diante da casa do concello, convertiuse nunha aira maxestuosa.
a aira na que se fai a meda e se fará logo a malla. É toda unha técnica saber comenzar a meda co rodo ou circunferencia de vidas, para que non sobren nin fallen mollos. O segredo dis que está en saber facer ben o cálculo, para que a metade dos mollos cheguen á vía de arca e quede a outra metade da vía de arca para arriba. Ata a vía de arca, os mollos van en plano, van en horizontal. De aí para arriba, a meda vaise aguzando, o que curiosamente se chama castrear. Quizá sexa en referencia aos 4.000 castros de Galicia. A vía de arca é esa rea de mollos que sobresaen dos demais. Ademais de ser un elemento estético, ten como fin primordial evitar que lle entre auga ao pé da meda. Gracias a ela, a auga que poida escorrer pola meda abaixo esborrexe para fora. Teñen o seu mérito os que están en riba facendo a meda, pero tamén o teñen os que andan por abaixo e de arredor. Os guías andan tirando de algúns mollos para fora, apretando outros cara adentro. Chegou a hora de cerrar a meda. E vela aí, unha obra de arte feita nunha mañá, sen necesidade de deseño arquitectónico nin de pagar dirección de obra. Os 800 mollos agardaron en silencio ben conxuntados. E chega o día grande, o día da malla. Día grande porque para calquera labrego, amo ou caseiro, a malla era día de grandeza, porque era garantía de pan para pais e fillos para todo o ano, ou cando menos para boa parte dele. Os útiles e abeños necesarios, xestas, coañeiras, cestas e cestos, engazos, culmeiros, culmeiras, ferrados e tegos, limpeiros, e os mesmos sacos tamén eran feitos na casa, o que tamén era arte ou artesanía nunha economía de subsistencia. Toda malla que se prece ten que ter un bo xantar, por eso de véspera preparáronse as cacholas e todo o necesario para manter ben o personal. Xa chega a malladora traída por mansas teixas. Para a limpadora, abonda con un burriño. Hai que asentar a máquina, estender o limpeiro para que non se perda gran. Os motores levaban un ano dormindo. Non é doado despertar. A obra de arte chegoulle a hora de deixarse morrer en ben dos mesmos que a fixeron. Sen necesidade de capataces, cada un terá que facer a conciencia ao seu traballo. Uns tirando os mollos da meda, outros desatándoos, outros expelíndoos, outros meténdoos para a desgranadora. E tampouco poden dormirse os que han de apartar a palla, nin as mulleres que han de espallala, separando con donaire a máis relada da mellor.
Esas mesmas mulleres son tamén as que han de facer os feixes, que logo subirán ao palleiro, os homes, e destes, os máis mozos, dándolles a oportunidade de mediren as forzas e de admirar as mozas. Tamén neste caso, os que andan por abaixo e arredor do palleiro teñen a misión de guiar e de deixar ben curioso o traballo. Os que manexan engazos e rodos teñen por función xuntar a gra para encher logo as cestas. Estas, as cestas, son levadas á limpadora, principalmente por mozas. Ela será a encargada de separar definitivamente a gra do cuaño ou do pó. E como non ten motor incorporado, a enerxía necesaria han de proporcionarlla os homes e ás veces as mulleres, dando ao veo. E se uns quitaban o cuaño, outros han de quitar a gra para guardala nos sacos. A malla no seu conxunto é unha moi boa lección de traballo comunitario en armonía, no que cada un ha de cumprir como é debido coa súa función. En 3 horas que durou esta malla, tamén se fixo necesario un pequeno descanso para mollar a palabra, limpar as galaxes e repoñer forzas. Tamén as máquinas agradecen o descanso. E despois do descanso, retómase o traballo con novos bríos. E tócalle agora a rolda a este vello motor de máis de 65 anos que quere demostrar que tanto el como a moitos dos malladores aínda poden ser útiles a pesar da xubilación. É un motor dun só pistón que refrixera por alta. A malla remata. Interviron máis de 60 persoas traballando, pero foron moitos máis os espectadores que reviviron experiencias para algúns xa ben lonxanas, para outros aínda non tanto. O ambiente é de festa porque hai pan e outros manxares da terra para celebralo. O 29 de agosto foi festa en Castro de Rei para preto dun milleiro de chairegas e chairegos, nenos, mozos, adultos e vellos. Festexouse o que antes era duro traballo, a malla, pero tamén daquela a malla tiña o seu de festa polos guisos que non se comían todos os días e que nela si se comían. É porque daquela como agora a xente sentíase a gusto xunta. O cambio está en que antes as xentes tiñan que xuntarse por necesidade para traballos comunitarios e hoxe, ao haber menos traballos comunitarios, a xente ten que inventar disculpas para xuntarse, porque xuntarse segue a ser unha necesidade para os humanos. E de remate, tamén foi festa para os membros da Asociación Amigos da Feira de Castro de Rei, porque o esforzo viuse recompensado. Foi ben gratificante.